A campaña da ameixa non está ter os resultados bos en Ribeira. O quilo deste bivalvo está a rondar os 20 euros nas poxas da lonxa ribeirense. O marisqueo é unha das actividades que están a realizar os profesionais da confraría de Ribeira. Esta mañá a lonxa local recibiu a chegada dos mariscadores e das súas capturas. A ameixa aparece en pequenas cantidades xa que está a escasear. Nada, o produto, a verdad que é pouco. Dou aí algunhas nun cachiño que tiñamos que se chama iso, pero o produto moi pouco, ves algunha cría, pero a ver se vai arriba, sabes, este ano bastante floxeiro. Que apunta que en xeral faltan todos os tipos da ameixa. Babosa pouca, de había bastante, pero de tamaño pequecho, que non daba talla, nada, coroso, ao largo da playa tamén un pouco produto, sabes, algunha pequecha vese, pero a ver se vai arriba. Roxa tamén houve así algunha zona ali, que chaman as airós, dou algunha, pero pouco, unha semana, e agora xa estás tirando de 3, 4, 2, 5, algún cacho moi 26 ou 7 na rañada, pero moi pouco. Sabes, para 10 kilos que hai, un produto... Sinala que de outros tipos de ameixa sí que se vai collendo ao tope. Pero sabes que agora que a roja levamos, que levamos? Unha semana e pico, debíase coller o cupo, sabes, a unha da tarde, 10 kilos bastante ben. Hai días que xa non traemos o cupo, pero bueno, a ver, o mar sabes o que é. Esta falta de produto fixo que moitos profesionais non optaran polo marisqueo. No, polos que hai poucos, comparado a outros anos, este ano moi, moi fluxiño. Faltan polo menos, home, non sei, pero este ano dixeron que eran sobre 80 barcos e o ano de 100 e pico barcos. Xa que os barcos de artes menores teñen alternancias. Porque isto, a ver, os que pois, ou non temos outra alternativa ou pesca, sabes, non tes outras artes, pois vas camiñando como se pode. No referente ao valor en lonxa do produto, afirma que na primeira semana sí que houbo prezos altos. Pois hableu ben, dispós baixou, e agora parece que está repuntando un pouquinho o precio. A roja onte quedou sobre 18, e a babosa 19, a parcela, sabes, e a boa creo que a 38 ou algo así. Segundo rumbo que está a tomar a campaña, sinala que se irán reducindo máis a cantidade de ameixa que se está a extraer dos bancos marisqueiros. Está claro que algo está pasando, o que pasa que non sei se non o queren ver, ou a ver, eu levo 20, creo que son 28 anos ou 29 o marisqueo, e sei como empecé e sei como está isto, o sea, que aquí algo pasa. Que non o queren ver, non sei se é por... Se só miran en temas económicos o que é a facturación, porque eu estuve noutra cofradía, e se miran as facturacións das cofradías, xa se ve, sabes? Entonces, non é difícil de adivinar o que está pasando. Algo está pasando, o que? Non o sei. Polo que o sector pide estudos para coñecer as causas da progresiva desaparición da ameixa e se poida atallar.